Aquilo era unha miseria, meu filho. Agora, o vicio que hai agora, demais daquela era menos. Unha miseria. A fina tia Ramona do Peso, tia Ramona do Peso. Tia Ramona, que dime un cachiño de pan. E viña ela, e daba un cachiño de pan, marchaba por aí para arriba, comendo, chegaba ali arriba, xa terminei, volvía outra vez, pero outra vez, ves outra vez, toma outro cachiño de pan. E daba outro cachiño de pan. E marchaba outra vez, no outro día volvía outra vez, e ela daba-me tamén un cacho de pan. E así, e buscar fruta para comer, non había. Me acordo que, en vez de moer millo, moían os carozos do millo para facer o pan. Me acordo a min, rompíanos con un martillo, con unha macheta, rompíanos e moíanos para facer pan. Foi un ano da fame, foi un ano da fame, foi. Bueno, seña Ramona, pero viña. Canto pedaciño de pan nos deu. Canto pedaciño de pan nos deu. E dábanos un milliño para se entrar ali no lugar. Aquilo non era unha santa. Tamén ten que estar no ceo, Tamén ten que estar no ceo. Esa mullerciña ten que estar no ceo. A mí hoxe penso e dice, hostia, que me dera ter agora empezar de meus anos. A mí me dan as que dice, queres pasar de novo e pasar o que pasaches? E non quero. A mí morreu meu pai na guerra e pasámoslo moi mal. Pero a defunta mamá moito pior. Moito pior, porque antes non había, que eu ainda hoxe me penso. A defunta miña abuela tamén era viuda, pero non. De que sacaban? Porque non había sueldo ningún, non había pensión, non había nada. De 4 pinos que vendían, eu, cando vendeu a miña abuela, ia vender 4 pinos. A punta mamá quería unhas ovellas ou tal, vendía, compraba, pero non había uns ingresos de nada. Que eu penso hoxe en día, dice, como vivía esta xente? Agora son carreteras, antes eran camiños. E cando empezaron a vir aqueles cochiños, e aquilo eran, iban a despaciño, e eu iba detrás deles. Que me deron unha perriña. E antes pasaban os coches, e eu botaba esta canción. O señor que vai no coche particular, deba unha perriña de que Dios lhe ha de pagar. O señor que vai no coche leva o sombreiro de luto. Se me quere dar unha perriña, non me faga correr moito. Daban mi unha perriña, ainda me daban. De juventud andábamos paseando sempre pola carretera, para arriba e para baixo. Chegábamos a un barrio que lle chamamos Aviás, dábamos volta para baixo, volvíamos a ir desde aquí outra vez para arriba e andábamos así. Antes o camiño non había pista, era o camiño por aí. Había a tenda, pero é que viñan co carro de bois a prender aí abaixo para ir cos sacos da fariña por aí arriba. O señor que tiña a taberna chamaba o señor Manuel. E sei que poñían ali, prendían ali os bois, touras, tal, e as argolas aquelas todas, e comían ali. Pero eran outros tempos, eu que sei. Pero o bar non me acordo. Pero si, mamá, papá, contabanme disso. El vendía máis barato. Os outros vendían a unha perra, el vendía a unha chica, pero como vendía moito, e a chica estaba boa. A chica estaba bastante boa. Ai, Dios mío. Onde gastábamos nada fortes e nada calma do guante. Ali, era onde gastábamos unha perra, se a tiñamos. Que había pouco, que aquela había pouco.
o de meu abuelo, Casa Buente, tiña un correo, tiñan un supermercado, como se fora, porque era xa moi poblado. Tiñan pensións, cando viñan os ganaderos dos animales desde Ourense a Peco, todo, ocupaban toda a carretera, pasaba ao mellor un coche de 2 ou 3 horas, non había. E quedaban ali, e cando chegaban cos esos animales todos, daban de viño con azúcar. Íbamos, aquí tamén dormían os becerreiros, porque viñan cos animales eran novillos pequenos, non? Viñan de unha feira para outra. Sí, o Buente tiña un cabalo e iba a buscar o correo todos os días ao Porriño. Sí, viña o correo e despois había que ir ali a preguntar se tiñan cartas. A primeira radio tomámola nós en casa, e a primeira televisión tamén. Despois xa foron, estes máis ricos, foron poñendo. Pero a primeira radio era unha grande, grandísima así, pero porque non sabíamos de desfacer dela, que aquilo era unha preciosidade. Eu me acordo moito máis de estar aí mirando e cando foron á luna. Aí na de Buente había o tocadiscos. Era onde íbamos o noso divertimento. Puñíase tocadiscos, as mozas aí bailaban, os mozos aí, era un guateque. E empezou así, e despois empezaron a vir xente do Porriño, muchachos e muchachas así do Porriño. E entonces, como chovía, metíanse nos bares. E ali, sí, iso acordo. Cando chovía, ao mellor a festa do lunes de San, o segundo día de San Esteban ou así, e non sei, no día, non me acordo, pois tocaron o orquesto ali dentro do Bar Fortes, e a xente a billar ali dentro, e había os do Confurco, que, bueno, viñanse pasando un pouco, e nos cos do Confurco había un tirapuxas grande, sei de haber algún collón deses, Que empezaron a picarse, que non sei por qué, polas novias, sabes? Algún de cans quería alguna que o do Confurco enamorado. Entón saliron por aí afora, foi un jaleo terrible aí. O meu home deronlle todo chuvía, deronlle todo, que hoxe, que era do Confurco, deronlle todos parajos, era pequeno de 14 anos. E eles aí unha pelea, uns contra outros, unha pelea terrible, eu no balcón arriba, nós marchamos para o balcón, cerramos a porta e pelearon o que lle deu a gana, pero todo quedou en nada. Despois, mira, eran amigos, porque despois foron cuñados uns dos outros, foron teto. Cando era a festa de San Esteban, viñan as de Carracido, claro, e eu apedrexabas, que viñan a roubar os novios as de cans. Cago na cona que era bo. Non, eche foi, che certo, Se vivira a finadinha de ter do greve, esa tamén a corría. Claro, antes, porque cando era unha cariña. Que viñan a roubar, xa había poucas mozos en cans, ainda lle viñan a roubar as mozas. Iso non se consente nun barrio. Traballar, no. Cando veamos ao mellor, desde que marchaba a xente, de noite, iso, se chegamos ali ao Torreixo, tiñamos que vir de volta, porque a música xa estaba dándolle alrededor da iglesia para marchar. Realmente, a de Carmela e a de Buente eran as tendas do pueblo, non, bueno, ca de Fortes, non, ca de arriba. Eran as tendas do pueblo, baixaba xente da Graña, baixaba xente de tal, e realmente era ali donde se facía vida. Eu non me recordo cantos anos tiña, pero tendría 30 anos por aí. Que cerramos aí, cando cerramos agora o 2000, eu tiña 80 anos agora. Unha piña de homes que entonces tiñamos comidas para eles, facíamos a comida na casa, cocidos, galos, comíase de todo, pulpo, peixes sapos de Auxira, que eran enormes. Eran moitos, pero entón se comía, non comía lá, comía que nosotros nos destacamos.
Mira o fío da parroquia, moito lento son agora. Aí se vamos. Vamos a dar un show de ponche. Ahora, eu estou preparado. Non meten un terpules. Non van ter moitos minutos, senón despois xa non se alcanza para gravar. Vamos a capar ponche. Hai café? Aí, se atendeu. A ver, este cuadro. Vai na molesta. 40 caras. Ven para acá, mundo. No, Empezou así e dice, deixa eso, fita, eso non, a tenda, que non eso non me dá, non che dá nada. Pon algo de que faz unha comida, eu sí, parece que teño boa man, e tuven tamén meus mamá e miña abuela cocinaban moi bien, porque no da baixo de Buente, que é de meus abuelos que va de sair ali, cocinaban bien. Eu era unha rapaza e aprendín tamén, tuve bons mestros. E eso, empecé así con isto. E despois, claro, alargando, para que xa non me collía xente. Esas cousas, é moi bonito, pero hai que verse no sitio moitas veces. O bar tamén hai que estar preparado para todas as cosas, eu nunca tuve bar na miña vida. E tomamos aí unha temporada, despois deixamos un pouco, non se podía tanto tempo. As cousas, para ter o bar hai que estar sempre ali. É moi esclavo, é dicir, realmente, cando un ten un negocio, a veces xa non lle das nin importancia o tema das horas que lle dedicas, porque é o teu negocio, é a túa vida, e se hai que botar as horas que botas, se botan. Tomaban os viños ali, os viños. Eu sempre procurei ter bons viños, esa é a pasa principal. Entón, pois, o viño, cando viña bo, como as abellas, o mel. Xogaban, vivían aqueles tazas de viño tinto, e tal, era máis. Grisca de 6, tute de 4, o dominó. E xogaban unha cena para todos, ou unha ronda para todos, pero todos, aquí había diñeiro por todos lados. E miña nai ibas a facer a cena e non sei, veíamos, cerramos igual a 2 da mañán. Nos tempos, principio, logo xa foi cambiando. Sí, a veces discutían aí... Yo seguía en Madrid e volvíanse locos. Discutían, hasta se enfadaban a veces. Enfadaban polas cartas. Estar a luchar por as cartas está de uno. Home, pasou de ser un xogo de crías a... Traía unha silla da cociña, puñes aquí e facía os cafés. Claro, xa son unha profesional facendo os cafés, nadie me jana. Tiña 7 anos, E aí se montaban unhas caravanas, quer dicir, Semanas Santas, festas do Cristo, cada vez que había unha data un pouco, así un pouco sinalada, lío montaba, pero che digo, chegar, sobrepasar o alto do Confurco e chegar a Xinzo as caravanas, Por domingos había unhas colas tremendas, o mellor desde as 9, 8, 7 da tarde hasta as 12 da noite. A xente paraba a mirar Estudio Estadio, eu non podía ir á discoteca porque tiña que quedar aquí hasta as 12 da noite. Cando quería marchar xa había cerrado a discoteca. Entón odiaba a caravana e odiaba o Estudio Estadio. E ainda odio. Logo xa fixemos outra cousa, cerrábamos antes de que empezara a caravana. Si, xa casi estaba casada, xa pouco me importou. Cerrou tamén o Barbado. Si, o Barbado tamén cerrou tamén. E depois abrimos nós, ainda estaba o Barbado aberto. Aberto, por exemplo, si estaba. Cando viñamos, saímos para aquí, a xente escapou todo para aquí. Viño para aquí, e despois viño outro, e tamén cerrou. Este bar, pois, era moi conocido aquí pola parroquia, e
por Porriño, porque era un bar que traballaba moito, tiña tapas boas, e viñas boas, tiña moita clientela. Así anda por a reventade. Estaban moi contentos, pero pois jubilámonos e non podemos seguir. Entón, bueno, é dicir, suponte unha familia que xa viña de un bar de toda a vida, monta un bar e deixalo, non a recordo como foi aquelo, realmente. Pero sí que debeu ser doloroso. O Arfortes foi máis ben unha... Se podemos decir, casi tiña un deseo de volver a Cans. E iba moito ali a Calagua, porque estaba acostumbrado, eu vivía ali na carreira, e fui a buscar agua e mirei un letrero de que se traspasaba aquel bar. E Deus me dice, bueno, cuño un bar, e polo menos vou estar en Can bastante. E foi o motivo foi ese. Vindo de Madrid ao chegar ao Porriño era o primeiro restaurante que se atopaba. Aquí, cando comenzaron as obras, comenzaron os nosos suplicios, os nosos sufrimentos, porque, claro, coas obras diante, a clientela pois baixou. E a parte de baixar, hubo un tira floxa entre restaurantes Peñas e o Mopo. Hubo unha loita continua durante ano e medio que terminou no peche do restaurante. De autovía, esa foi a que me fastidiou a min de Cans. Cuando ya cerramos el negocio por los problemas de la autovía que tuvimos, algunos nos decían, no cerréis, porque claro, estaban muy acostumbrados a venir aquí. A mí me dio mucha pena. Y recuerdo que fue un domingo que teníamos esto lleno de gente, ¿te acuerdas? Y te dije yo aquí, a ti, después de terminar, dije yo, este es el último día que vamos a tener aquí. Y efectivamente, ya a partir de aquella fecha ya empezaron con las maquinarias de la autovía y todo eso, y se murió el restaurante Asteñas. Y claro, yo tremendamente lo pasé muy mal, muy mal. De hecho, hoy lo recuerdo y me da muchísima pena, muchísima, porque es como que tú empiezas desde abajo y vas construyendo algo, tienes, no sé, tienes esa idea, ¿no?, de llevarlo arriba y se te viene todo abajo, ¿sabes? Entonces sí, lo pasamos tremendamente mal. Despois, pois, fíxoseme moi duro cerrar. Pero chegou un momento que non, para estar a perder diñeiro, pois non tiña o veto. Ademais, xa dixo, eu tiña outro de traballo, e cerrei. Pero non me fixo moi costa arriba, E así, é o que hai. Foi triste. Foi moi triste porque, de verdade, parecíamos dúas zombies. Non sabíamos o que íamos facer, ni facíamos as camas, ni lavábamos a louza. Levantábamos, desayunábamos, collíamos o coche e marchábamos sempre por aí, co Iván, que era pequeniño. Porque non sabíamos que facer. Cosa triste foi, A pesar de estar cheo disto hasta os ollos, despois non te Logo non sabíamos que facer. Bueno, xa chego o que? Thank you.